Ante determinados imprevistos ou situacións de risco, é fundamental estar preparados e preparadas. Por iso nace este plan de formación ante emerxencias de protección civil, deseñado para reforzar a cultura preventiva e mellorar a autoprotección en toda a comunidade educativa, alumnado, profesorado e familias. O seu propósito é achegar o coñecemento dos riscos, tanto naturais como de orixe humana, e ofrecer ferramentas claras para comprendelos e xestionalos. O plan dota ao sistema educativo dun conxunto integral de recursos docentes e divulgativos que serven de apoio para identificar os riscos de protección civil e adquirir pautas básicas de actuación ante situacións de emerxencia. Con isto, impúlsase a resiliencia social, entendida como a capacidade de anticipar, afrontar e recuperarse de situacións adversas, promovendo un comportamento preventivo en todos os niveis educativos. Ademais, esta formación contribúe ao desenvolvemento de competencias clave relacionadas coa seguridade, a ciudadanía activa, a responsabilidade social e o cuidado do contorno. Integrar a educación en emerxencias dentro da formación escolar, de maneira transversal, é hoxe máis necesario ca nunca, porque unha comunidade informada é unha comunidade máis segura. E xuntos construímos un contorno educativo preparado para calquera desafío.